Hola a todos, somos Galigamers e hoxe estamos aquí con un novo vídeo. Que tal estás? Como sempre. Non sei, nós estamos como sempre, non? Pero a xente que nos sigue estará un pouquinho... Como sempre. Bueno, verdade, non? Porque... A ver, o primeiro que queremos decir é pedir entre comillas disculpas por non subir máis vídeos dende o derbi galego. Temos xa unha serie preparada, vale? Temos algúns vídeos grabados. Non sabemos cando vamos a subir, pero como moito... Sí, esperamos subir para a semana que ven. Nada, pronto volveremos con unha nova serie de PES 2016, vale? Acatamos só eso. Como estáis vendo nas vosas pantallas, hoxe traemos un vídeo, como probablemente visedes no título xa, falando sobre a selección galega, que para nós, para os galegos, é un orgullo que volva a xogar a selección galega. Xa facía anos, bastantes anos, non sei, pero bastantes anos que non xogaba a selección galega. E a verdade é que está bastante ben que o volvan a facer. É que se convoca un partido contra a Venezuela, a ver, o rival non é o mellor que se pode desexar, pero para ser un amistoso, para comenzar, sí. Outra vez foi con Ecuador. Sí, pero refíreme que non é unha selección desta superstar, non? Pero que quería contra a Argentina. Que está ben, non? Claro, a Argentina xa... Íamos, xa, 5 contra... Non sei, xa, sei que tampouco. 5? Porque a maioría non estarán polo campo adiante contra a Argentina. Non farían moito o resto, 5 contando ao porteiro. Pois nada, queríamos dar un pouquinho a nosa opinión de que nos parece que a selección volva a xogar e como nos pareceu a nosa convocatoria. Intentamos poñelos o mellor posible encima desta bandeira de Galicia. Que hai algún gran tío foto. Sí, como Angelino que non pinta nada. Como non se pode ver moi ben por debaixo, pois está a bandeira de Galicia, para algo sí que se pode ver, pero bueno. Intentamos adecuar as fotos como mellor pudamos, que como vedes a maioría das fotos está sacada da páxina oficial da Liga BBVA. E os que non son da Liga BBVA, pois están aí Angeliño, ou Angeliño, non sei como se chama, na convocatoria põe Angeliño, pero bueno, deixamos aí. Ale López, Iago Falqué e Joselu, pois non tiñan foto, porque non está na Liga BBVA. Entón, pois, tivemos que poñelos así, non queda moi ben, pero é que hai. O resto da convocatoria, pois a verdade é que era esperada. Tamén vos queremos decir... Toda esperada, menos Angeliño aí no medio, non pinta nada. Tamén vos queremos decir que se finalmente hai algún destes xogadores que saen aquí que non vayan convocados por razóns... dice xe en galego, pero iba a decir razóns X, pois sentímoslo, non é culpa nosa, pero estes xogadores que estades vendo aquí é a lista que hai na páxina oficial da selección galega. Federación de Fútbol Galega. Sí, entón se está mal, pois non é culpa nosa. Porque vimos en outros xornais que había 16 xogadores na máis. Había outros xogadores que faltaban moitos, entón non estábamos seguros, pero bueno, este é o que pon na páxina oficial. Ademais moitos importantes, isto que diste non estaba nin Barragán, nin Iago Falqué, nin Santimina, nin pillan aí 4 matados e xa estaba. Nin Trasorra. Entón pois iso que esperamos que estea ben, en teoría deberían ir estes todos, a verdade que eran os esperados. Penso que... Menos Angeliño, que tiña que ir Lucas Vázquez, pero... Si, pero Lucas Vázquez... Estaba preparando a Champions con Madrid e non pode. Que pena, non? Pero sacando a Lucas Vázquez, que non pode ir por ese tema, penso que non queda outro fora, non? Para non levar a Alex López, ponía o porteiro ali, Roland Blanco, de terceiro porteiro. Para quitar un sitio de convocatoria e non levar a Alex López, non? Porque non queres levar a Alex López. Non sei, que están en cuarta división inglesa, non... Cuarta, terceira, non é desas anda, na segunda non. Non sei en que equipo está, verdad? Tampouco, pois tío, porque non conozco o equipo, vamos mal. Bueno, pois como estábamos dicindo, pois na portería vai Diego Mariño, Sergio Álvarez, o porteiro do Celta, Hugo na defensa, Hugo Maño, Barragán, Alex Bergantiño, Johnny, Roberto Lago e Angeliño. Que por certo, o de Bergantiño é improvisado, porque Bergantiño é centrocampista, pero como non tiña outro, puxo de central. Iso era. Despois, pois no centro do campo vai Alex López, Iago Falqué, que tamén pode xogar no centro do campo, pero xogará de dianteiro, de extremo. Máis interior se xoga no centro do campo. Despois no centro do campo, pois temos a Mosquera, temos a Trasorras, que será o capitán, e pois
Deixo, xa está. Quen será o capitán, a verdade? Non teño ni idea. Trasorras, Supoño que será Trasorras, pero non sei. Despois está Fran Rico do Granada, Juan Domínguez do Depor, Joselo, como xa dixamos antes, que agora está no Stoke City de Inglaterra, a J. Peleteiro, a Denis Suárez, Iago Aspas, Lucas Pérez e Santi Mina. Lucas seguramente xoguen Iago Falqué nunha banda, Lucas na outra, ou Denis Suárez na outra. En punta xogaría, si, Denis Suárez na outra, na punta Iago Aspas e na media punta Lucas Pérez. Sí, non? Se non cara Denis Suárez, pois Santi Mina. Bueno, unha cousiña, antes de nada temos pensado subir este vídeo antes do partido, vale? Obviamente, E cando digo antes, digo horas. Non ten sentido porque estamos grabando o vídeo no mesmo día, sabendo como somos nas. Entón, pois, subiremoslo horas antes, así que se vos coincide de ver o vídeo máis tarde, pois non é culpa nosa. Nós procuraremos que estea subido antes do partido. Procuraremos, así será, non? Así será porque... Así que nada, esperamos que vos gustase o vídeo. Básicamente xa o que queríamos decir, que estamos orgullosos e contentos de que por fin volva a xogar a selección galega, porque estaba facendo a selección. Os dorsales son os dos seus equipos, non ten nada que ver cosas. Que hai 2-19, aí 2-1, 2-22, aí 2-10, todo multiplicado aí, non ten nada que ver. Todo multiplicado. Que estaba dicindo? Que estaba xogando a selección catalana, xa xogou uns partidos amistosos contra o País Vasco, e a selección galega leva xa moito tempo sin xogar. Levan xogando xa moitos anos. Que sí que vale, pero estaba dicindo que está, a selección catalana está activa. E a parte da catalana e a vasca, tampouco sei se xoga máis seleccións. Tanto se ve a selección que era Galicia, que Cataluña, e tal, e logo había outro que era interior. E ya estaba. Estaría ben, ahora que sale o tema de selección de España, vamos, seleccións autonómicas, poderíase chamar. Estaría ben que se fixese un torneo, non? Por toda España. Andalucía, Galicia, Cataluña, País Vasco, Madrid. Estaría moi ben, a verdade é que habería competencia, non? Porque non... É interior. Habería bastante competencia, en realidad, non sería todo tan... Aquí xa o Benfica, non? Non todo se queres Portugal no medio. Habría que estar na Península Ibérica, pero... A Miami yo sí que non gañan, xa digo nada. O Porto, Benfica, Lisboa, bueno... Home, a selección cristiana sería o único, non? Pero cristiana é de Madeira, non sei que pertence a Madeira, pero... Tampouco, tú xa tens nada. Bueno, pois agora si non vamos ter moito. A nosa intención non é que se alargue moito o vídeo. Así que nada, esperamos que vos gustase. Deixade nos comentarios que vos parece a convocatoria de Michel Salgado que é o do teléfono que estaba no Depor. Fóiseme completamente, perdade, pero está Michel Salgado, que é o entrenador principal, e despois hai outro que é un do Deportivo. Pero é un segundo, así que non ten... Sí, bueno, pero é un xogador ex do Deportivo. Bueno, en fin, que o dito, deixade nos... Cala xa, por favor. Deixade nos comentarios que vos parece a convocatoria e se apoiades ou non a Galicia, vai vos vale, porque non sei que facedes vendo o vídeo. Así que nada, vémonos no próximo vídeo, xa vos digo, para a semana intentaremos traervos xa a nova serie, porque senón isto está morrendo, Por certo, me xo do Deportivo do Salta, non digo nada. Estás contento? Eu feliz, en Madrid, eu estou feliz. Ata a próxima, adeus. Chao.